Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Nesta ocasión traemos un tema de máxima actualidade porque todos escoitaríades nos medios de comunicación e tamén os diferentes políticos e representantes sociais falar deste anteproyecto de la reforma da lei del aborto que se aprobou precisamente onte no Consejo de Ministros e agora inicia a súa tramitación. Este non é o texto final ni moito menos porque agora ten que pasar polo Congreso, polo Senado e pode haber algunha serie de modificacións, pero sí que ten algúns cambios significativos sobre a legislación que tiñamos vixente e que merece, creo que, un debate sobre todo, además, de diferentes puntos de vista. Creo que traemos hoxe nesta mesa de debate aquí en Televigo. Así que xa presento aos que teñen que darnos coñecemento, sobre todo opinión a este respecto. Empezamos en primeiro lugar cunha socióloga, profesora na Universidade de Vigo, Amada Traba. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén está con nós a secretaria de Mujer, Políticas de Igualdad e LGTBIQ+, en la Federación de Enseñanza de Comisiones Obreras, Iria Antuña. Que tal? Boa tarde. É longo, para decirlo. Temos unha psicóloga que é representante de Feminismo Unitario en Vigo, Sara del Valle. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Que además estivo con nos aí no mes de novembro falando do 25N precisamente. Hoxe traemos un tema ben diferente que este é o tema da lei do aborto e tratando os puntos principais, os que máis polémica están xerando. Podemos empezar en primeiro lugar por ese punto en que di que se permite a interrupción do embarazo a partir dos 16 anos en permiso dos pais e nais. Xa escoitamos algún político, por exemplo, o expresidente da Xunta, que xa é o líder do Partido Popular, que decía que textualmente, que si una mujer de 16 y 17 años no puede beber alcohol, parece razonable el permiso de los padres para abortar. Esto decía Feijóo. Pero bueno, yo os quiero preguntar a vosotras qué os parece este cambio. Y bueno, como esto está más relacionado quizás con la parte de la salud, venga, Sara, comenzamos contigo. Bueno, creo que para entender o que está pasando, non habería que facer un percorrido pola legislación que houve no Estado español ao longo das últimas décadas. E o aborto legalizouse no 1985, pero era unha lei de supostos, é dicir, non de prazos, non? Había tres supostos, que fora por causa dunha violación, porque hubiera unha malformación moi grave no feto, unha malformación, e que exista un risco para a saúde da muller moi grave ou para a propia vida, non? Despois, no 2010, pasaron todas as décadas ata que se fixo unha lei de prazos, fíxose a Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e de Interrupción Voluntaria do Embarazo. Esta legislación indicaba que a muller tiña dereito a interrumpir o embarazo de forma voluntaria ata as 14 semanas. E despois había unha serie de excepcións que eran por causas médicas, pois que foran risco para a vida, anomalías para o feto, incompatibilidade coa vida. Nestes casos había outro tipo de prazos, incluso pois ata unha etapa casi final, como pode ser que fora un risco para a vida da muller. Que pasou? Que cando se fixo esta lei, houve un recurso por parte do Partido Popular ao Tribunal Constitucional. Que sigue sen manifestarse 12 anos despois. Din que a ver se o mes que ven. Basicamente, isto está sen resolver. E despois, no 2014, o señor Gallardón intentou facer unha nova lei que era volver outra vez á lei de supostos do 85, pero era aínda peor, porque non recollía a malformación fetal como unha causa para abortar, que é unha cousa gravísima. Eso xerou pois unhas manifestacións a nivel de todo o Estado español pois moi fortes que eu creo que axudaron a reavivar o movemento feminista. Sí. E despois, no 2015, finalmente, bueno, destituíron a Gallardón, obviamente, sí, todo isto, e no 2015 acabaron modificando a lei, a do 2010, non fixeron unha nova, pero modificaron, eliminando isto dos 16 e 17 anos. Entón, bueno, considero que é interesante ver un pouco todo o que pasou, non? Bueno, obviamente o que está pasando é que estamos volvendo pois a algo que se quitou, pero que existe na lei do 2010, non? Non é que este apartado, vamos. E obviamente pois unha muller de 16 e 17 anos ten dereito a decidir sobre o seu corpo e non corresponde que a súa familia poida bloquear esta decisión, non? O que poñía na lei do 2010 era que se a muller tiña dereito a decidir se quería abortar ou non, pero tiña que comunicarlo a algún tutor, polo menos a un. Tiña que ser un nai, pai, tutor legal, excepto se esta comunicación pois tiña algún tipo de risco para ela, pois como que desamparo, risco de violencia,
risco de que a ideoloxía o mellor da familia iba a impedirlle tomar esta decisión, en eses casos non tiña que comunicalo. E claro, a mí pareceme moi importante eso, que teña a capacidade de decisión por voluntade propia, ou seja, volver ao 2010. Sí. Amada, Iria? Sí, bueno, creo que fixo un resumo bastante axeitado. Quitoume o papel de presentador. Do que foi todo este percorrido, efectivamente, no que respecta ao recoñecemento dos dereitos que teñen que ver coa sexualidade e coa reproducción, que ese sería o marco realmente, un marco de dereitos humanos, porque, ao fin e ao cabo, non estamos a falar simplemente da interrupción voluntaria do embarazo, sino de todo un montón de cuestións que van aparelladas, que teñen que ver coa madurez social e moral dun país. Non se pode impoñer unha moral a ninguén, por tanto, a contrarreforma que intentou o Partido Popular para contentar determinados sectores que contribuíron a que venceran esas eleccións, costoulle despois a cabeza a Gallardón porque se quedou nun premio de consolación que se refire a actuar sobre as mulleres máis vulnerables en este caso. Estamos falando de que os embarazos non desexados son un risco para a saúde das mulleres en calquera caso. Vayan adiante con ese embarazo que precisamente por non ser desexado vai ter consecuencias sobre a súa saúde probablemente psicolóxica, non si? E ademais, no caso de non querelo levar adiante, supón que necesita toda unha estrutura que acompañe e que respete ese dereito desa muller a non levar adiante ese embarazo. E en calquera caso estamos falando dos dereitos humanos das mulleres e que de non recoñecerse teñen consecuencias moi graves, porque de non existir todo este recoñecemento efectivo, non só nunha lei, sino que efectivamente se poña todo o necesario para que se cumpla, estamos precisamente poñendo en risco a moitísimas mulleres de todas as cidades e favorecendo outra vez situacións que teñen que ver coas desigualdades. É dicir, unha muller que este ben económicamente pode solventar este asunto en outro país, con máis liberdades. Unha muller que non teña esas ventaxas económicas vai ter que abortar clandestinamente, etc. etc. Isto como base, xa sei que en España desde o ano 85 está despenalizado e máis ou menos, pero xa entraremos despois claro, nas limitacións que estaba tendo mesmo con esta lei de Zapatero, chamada así, e que realmente está na lei, pero que ten bastantes ineficacias, chamémoslle así, que proceden, eu creo, na súa meirande parte de cuestións ideolóxicas. Iria? Bueno, efectivamente, ante a ofensiva da ultradereita contra o dereito a decidir das mulleres, España dá un paso adiante, todos somos conscientes do que está a pasar en Estados Unidos. Estou totalmente de acordo co relato de Sara e de Amada, é un paso máis adiante, porque ademais de que as mulleres poidan decidir libremente, ademais agora vaise dar esa cercanía de que sexa na sanidade pública, cousa que ata agora non estaba sucedendo, elimínanse os 3 días de reflexión, a obxección de conciencia respecto aos médicos que teñen que recollelo nun rexistro, como se fai na lei de eutanasia. É algo importante que vai haber xente especializada acompañando a muller durante todo este proceso. E centrándonos no tema dos 16 anos, hai que ter en conta que o día de hoxe, con 16 anos, as menores poden elixir contraer matrimonio, facer testamento, emanciparse, ser responsables, poden traballar. E, ademais, non podemos esquecernos de que existe unha normativa no que se fala da maioría de idade sanitaria, a partir dos 16 anos. O sea, que Feijóo non sabe a teoría? Non sei se sabe a teoría ou non, pero... Trátase de esa posición reaccionaria de que as mulleres precisan ser tuteladas. Todas esas cosas que se referiu Iria, e non digamos a da lei que pretendía levar adiante Rui Gallardón, e o goberno todo de Mariano Rajoy, era unha lei que pon en cuestión a capacidade moral e xurídica e política das mulleres. É dicir, que nos considera menos cidadás.
non? Que estamos en unha permanente minoría de idade e que, polo tanto, necesitamos, mesmo coa Lei Zapatero, 3 días de reflexión, no que en algunhas comunidades autónomas se aproveitaba para dar un sobre con contido ideolóxico respecto da maternidade, vale? Entón, isto todo hai que eliminarlo, evidentemente, son elementos que están aí facendo ruído, e aparte, esta cuestión desa tutelaxe, está toda a cuestión do acceso efectivo, ao que ti te referías. É dicir, supostamente a pública ten que fornecer os recursos necesarios para que se leve adiante unha interrupción voluntaria do embarazo con todas as garantías, pero de facto non o estaba facendo. Hai comunidades autónomas en donde ninguna interrupción voluntaria do embarazo, comunidades autónomas ou provincias, agora non lembro ben, donde todo vai a privada, ou donde as mulleres, hai provincias en donde a privada non ten clínicas e mesmo se teñen que desplazar centos de kilómetros. En algún caso, con problemas como enfermedades ou efectos que tuveron que ver coa pérdida do útero, con enfermedades que logo redundan na saúde das mulleres, precisamente por estes traslados. É dicir, que non se está facendo con garantía porque se está primando o chamado dereito de obxección de conciencia, que está constitucionalmente recoñecido, pero non se a carón deso non se levan adiante as medidas precisas para que sempre nos servicios públicos, igual que podes dar a luz no hospital máis cercano a teu domicilio, poidas tamén interromper. E hai un elemento moi importante en toda esta cuestión, que é que a forza de que isto leva sendo así décadas, cada vez hai menos formación e menos preparación do persoal sanitario para leválo adiante. Pode ser que parte da obxección sea ideolóxica, e eu a respeto, pero tamén hai obxección por non sentirse con formación e capacidade, ou por non contar con todos os elementos que no esquema sanitario teñen que participar dese tipo de intervención médica. Entón, estamos realmente ante un problema. A lei agora o vai garantir, pero vai pasar tempo ata que isto efectivamente, porque fai falta formación. Hai un montón de anos que non se lle dá formación. As persoas que están facendo vanse formar fora. É dicir, aquí hai todo un estigma, que isto é moi importante decir, falamos da interrupción voluntaria do embarazo, falamos da lei do aborto, cando teríamos, eu creo, que estar sempre falando dos dereitos respecto da reproducción e da sexualidade. E en ese sentido estaríamos desestigmatizando tamén, porque eu falo coas miñas amigas, e moitas, unha porcentaxe importante, amigas, coñecidas, etc., e falan con normalidade desto, na súa propia vida, me refiero. Pero non é así en outros ámbitos. Socialmente, esta práctica sigue estando con un manto de tabú e de estigma, e tamén para os profesionais. É dicir, hai moitas cousas aquí que, recordades o caso da médica esta seriatra en Madrid, que tuvo que abortar porque o feto era inviable, iba a morrer, o feto ia a morrer, de todas. E tiñan que intervir, e non a interviron no hospital no que traballaba, derivaron a unha clínica privada. Isto é moi lamentable, non? Si, vas a apuntar algo, Iria? A posibilidade, non, é simplemente que é unha norma que avanza cara a eliminar esa desigualdade que existe a día de hoxe, que é un dereito das mulleres. En todo caso, das mozas, ou das mulleres xóvenes, hai que dicir que son moi poucas. O sea, o 90% das mulleres nesa idade que teñen a necesidade de interrumpir un embarazo non desexado, van acompañadas, apoiadas polas súas familias. Trátase de casos moi concretos, e nunha porcentaxe importante eses casos concretos son precisamente mulleres vulnerables, as que se refería antes Sara. Mulleres que non poden decilo na casa, porque eso lle vai ocasionar outro tipo de problemática. Todos recordades o caso do bebé, que ao final foi un infanticidio, resulta que non abortou, levou embarazo a término, o mozo finalmente tirou o bebé recén nacido ao río Besós, e ao final foron xulgados por infanticidio. Isto é tremendo, non? O sea, a lei ten que estar para mellorar. Na maioría dos casos son mulleres que non teñen unha rede familiar que arrope, con lo cual é vulnerable por la doble vía, non? Por un lado, para a sanidade, que agora, a día de hoxe, non lle presta ese apoio por parte da familia, non? Claro, porque decirlle que tiña obrigatoriamente que levar o permiso paterno, botouse atrás. E se producía un delito maior e un
unha crisis tremenda nesas persoas, é tremendo, non? A saúde desa rapaza, eso vai quedar aí. É un caso extremo, pero non quere decir que o resto dos casos non sexan igualmente de persoas vulnerables. E Sara, te coincides que se mellora co que se di nesta lei respecto ao que estamos comentando as limitacións, a obxección de conciencia, de poder facer estas interrupcións voluntarias en centros públicos e cada un da súa localidade, polo menos da súa provincia? Pois é que hubo un estudio en que entre 1988 e 2018 hai 9 provincias que practicaron 0 abortos en España. Alguna galega? Non. Non. Son Ávila, Palencia, Segovia, Zamora, Cuenca, Toledo, Cáceres, Teruel e Soria. O sea, Castela León a tope aí, E as cidades autónomas de Ceuta e Melilla. Vale. E, bueno, esta situación obviamente é gravísima e sí que é moi importante que se garanta que dentro de cada provincia exista, por lo menos dentro de cada provincia, exista médicas que vayan a practicar este tipo de intervencións, porque senón é que non se está garantindo os dereitos das mulleres máis básicos, non? Esta intervención pode ser pois bastante impactante e grave para a saúde, como para que se teña que desplazar un montón de kilómetros. E perdan o apoio familiar, estén solas. Claro, e ademais, se unha muller moi xoven, por exemplo, isto xa se agrava máis, non? Es que se ten que desplazar 100 kilómetros ou 200 kilómetros e ten 16 anos, está nunha situación de falta de apoio, imagínate, menudo complicación, non? Non sei cal é a cifra realmente de mulleres que o contan as súas familias, a verdade que descoñezo esos datos, pero sí que considero que sería moi importante que exista algún tipo de organismo de acompañamento que sea publicitado, vamos, para que coñezan estes organismos, que axude, e que pode ser incluso dentro dos propios centros educativos, que axude as mulleres a contar se a súa familia ou algunha persoa cercana, pero sobre todo se a súa familia pode ser receptiva a recibir esta información, pois o mellor sería que o acompañamento fora dentro da propia familia, porque moitas veces incluso se dan menores que ocultan un embarazo, non saben como actuar e acaban levando un embarazo a término que o mellor non desexan, porque están intentando ocultalo da súa familia. Iso se dá en moitos centros educativos. Non? Que de repente alguén se entera de que unha moza leva 6 meses embarazada ocultando e non o sabía nin a familia, nin o profesorado, nin ninguén. Eso creo que queren cambiar tamén, porque teño visto que queren facer campañas informativas, incluso unha liña telefónica específica, nas aulas tamén. Claro, que fai falta realmente poñer en marcha un montón de recursos. No que respecta á población máis moza, vivimos nun país que lle está dando sistemáticamente a espalda no sistema educativo a toda a formación afectivo-sexual, que non é solamente enseñar a poñer un condón, nin que veña ninguén a enseñar isto, porque isto é absurdo, bastante absurdo. A falta de educación sexual nas aulas deste país é unha barbaridade. De feito, esta mañá, non sei se escoitáchedes, que saiu outro caso dunha violación en Manada a unha rapaza de 12 anos. Bueno, un pouco aí pon de manifiesto tamén esa falta de educación sexual que finalmente acaba centrándose única e exclusivamente en anticonceptivos, e aí remata, non? Pois o respeto a outra persoa, os desexos da outra persoa. Un pouco esta norma tamén, a formación do profesorado, que o profesorado nestes momentos ten moita falta de formación, igual que os sanitarios, os que falaba antes Amada, bueno, hai que toda a rede, non? Hai que formala. Claro, hai que darlle unha volta a todo, porque todo isto se conecta con moitos elementos. E, por exemplo, o feito de que, un aspecto que non se pode comentar, eso de que as comunidades autónomas non obriguen aos seus centros hospitalarios, ni siquiera aún en algúns casos, non? Aún por provincia, a poder desenvolver o exercicio deste dereito na sanidade pública, pois argumentando cousas tan peregrinas como que na sanidade privada é máis anónimo, cando todo o mundo sabe que as portas as clínicas son coñecidas e as portas destas clínicas se realizan, como lle podríamos chamar? Autos de fe? O sea, en fin, que menos anónimo que eso, non? Cando, supostamente, unha práctica sanitaria, calquera que sexa, está preservada polo segredo. O sea, que é isto? Que se vas facer unha interrupción do embarazo xa se publica ali no tabuleiro do hospital, o que? É dicir, o que hai tamén é, digamos, unha obsesión institucional. Non é que persoas illadamente,
como se viu no caso desta doutora de Madrid. Non é que persoas illadamente, médicos, matronas, xinecólogos, quen sexa, é dicir, calquera no sistema pode osetar, tamén un personal auxiliar. Entonces, non é que individualmente a xente faga obxección, sino que simplemente non te permiten non ser obxector en determinados servicios. Non te permiten, porque o que contaba esta doutora, que a min puxo os pelos como escarpias, era que os seus colegas de xinecoloxía, as súas colegas de xinecoloxía, decían que si ti decías que ti farías abortos que non tes problema, te decían, pois os vas facer todos e non vas facer nada máis. Había amenazas. Claro, isto está pasando. Isto é moi grave. Sí. Vamos a cambiar de asunto porque o aspecto quizás máis destacado desta lei é que España vai se convertir no primeiro país europeo que recolle unha lei de dereito á saúde menstrual das mulleres e o primeiro que dé cobertura de baixas pagadas pola Seguridade Social dende o primeiro minuto ás mulleres que sufran as reglas incapacitantes. E a raíz de aquí sí que se enfrascou un debate tremendo sobre se isto perxudicaría as mulleres a hora de encontrar un traballo, incluso a ser despedidas con maior facilidade. E xa que temos aquí unha representante dun sindicato, creo que é a mellor que nos pode explicar un pouco todo, incluso non sei se houve debate no noso sindicato, porque sí que escoitei en outros que non gustou esta proposta, a parte do empresariado, en fin, incluso mulleres que son empresarias tamén criticaban isto. A ver, como podemos explicar, Iria? En canto a dereitos laborais sempre hai críticas por unha banda ou por outra, non? Sí que é verdade que, bueno, primeiro de todo, penso que hai que aclarar que as baixas laborais non as colle a persoa traballadora, chas dá o médico, con lo cual ten que haber un diagnóstico por parte do médico que diga que efectivamente esa persoa nese momento non está apta para poder ir ao seu posto de traballo, con lo cual aí eu penso que non é que remate o debate, pero é que fai falla o documento do médico. A día de hoxe existen as baixas por dismenorrea, que é así o término médico que se utiliza. máis ou menos en España calculábase que había unhas 6.000 mulleres o ano que se acollían a esta que o médico lle daba baixa por este motivo. Cal vai ser a diferencia? Que o día vai estar cumplimentada económicamente. Neste país, os 3 primeiros días de baixa, non sei que o convenio diga o contrario, non se abona económicamente, con lo cual é unha protección, volvemos outra vez ao mesmo do, que non exista esa desigualdade, vale? E logo tamén isto ten moito que ver co tema de darlle unha perspectiva de xénero á saúde laboral, vale? Como si ergonómicamente imos a preparar todo en función, que é verdade como está, ti vas a unha fábrica e está pensada para un home, en ningún momento está pensada para o posto de traballo para unha muller, ten que ver principalmente ca perspectiva de xénero. Está a brutalizar, pero como está bebendo, amada. Sí, a min pareceme, desde o punto de vista sociolóxico, máis alá do laboral, que obviamente significa protexer e que eso, a baixa laboral, como ben dixo ela, non a colles ti. Ten que ver con un diagnóstico con probas, con ecografías ou co que sea, que efectivamente... Pero ten que ver cun cambio de mentalidade. Eu creo que fundamentalmente ten que ver cun cambio de mentalidade. As mulleres, históricamente, nos incorporamos ao traballo asalariado, porque o traballo xa estaba... Nos incorporamos ao traballo asalariado en un deseño previo. E o deseño previo é masculino. Entón, en ese sentido, te acoplas ou non te acoplas. É como un exemplo que poño da mitoloxía grega, é un leito de Procusto. Si é un lugar que está deseñado para os homes, e se ti tes as pernas máis longas, córtanchas, vale? E se as tes moi cortas, telas que estirar, me explico? Entonces, as mulleres tivemos que digamos, sobre nós, todo o deseño laboral, de horarios, de manexo, de químico, de calquera cosa que podamos pensar, non? Nos postos de calquera posto de traballo, estaba pensado sobre as necesidades masculinas, ou sobre os problemas que podían ter na saúde dos homes. E igual que toda a investigación médica, ata datas ben recentes, non probaba, por exemplo, os medicamentos en mulleres, porque como tiñamos a menstruación, non éramos fiables como suxeitos de experimento. Que ocurría? Que había medicamentos que nos facían moito daño, como pasou coa talidomida, vale? Facía moito dano a esa saúde reproductiva, e naceron moitas criaturas con malformacións. Entón, isto hai que cambiálo, isto é o que hai que cambiar. Somos no mundo diversos, e polo menos a mitad de homes e a mitad de mulleres. E o mundo laboral ten que estar deseñado de acordo
ás necesidades de todas as persoas. Visibilizar, desestigmatizar a menstruación, facer que sea algo normal e que nos manexemos con isto con normalidade, a min pareceme un interesante paso adiante. Temos que facer unha pausa publicitaria e continuamos neste Vigo a Debate.